tarde, en directo Radio Marca. Que pasou? Outra derrota? Hola, boa tarde. Bueno, creo que empezamos moi ben o partido, tivemos 3-4 situacións claras para poñernos por diante, sobre todo eso, eses, non sei, 20 primeiros minutos creo que fomos claros dominadores, conseguimos encontrar esas superioridades e tamén estábamos axustados na presión e penso que tivemos esas opcións para poñernos por diante e bueno, a partir de aí sí que na primeira parte eu creo que o partido o resto do tempo estivo igualado, que non pasaron demasiadas cousas e despois pois na segunda sí que é certo que bueno, que empezáronos a sair máis veces, a empuxar, e estábamos menos cómodos, estivemos máis tempo no noso campo e non conseguimos dominar con balón como na primeira e a partir de aí pois chega a situación do gol e non fomos capaces de darlle a volta, non? Bueno, obviamente non estamos contentos, estamos nunha mala xeira, sabémolo, é o momento de xuntarnos, de apretar e de estar, eso, como digo, de estar todos xuntos, de saber que estes momentos hai que pasalos, igual que cando pasamos outra mala xeira, non? E que hai que pasalos como equipo, así o imos facer, cando volvamos do Nadal, pois, coas pilas cargadas e con ganas de seguir aí arriba, non? Que está claro que ahora vimos nesta mala xeira, pero que o equipo siga arriba e que imos estar competindo nesa parte alta igualmente. Miguel, ¿qué tal? Muy buenas, Adrián Candal, en directo Carrusel Deportivo Coruña. ¿Crees que estos resultados últimos negativos también invitan a repensar todo, incluso el libreto, todo lo que ha ocurrido, o no es para tanto? Bueno, evidentemente creo que cando hai 3 resultados negativos de forma consecutiva e incluso non só de resultados, que eu falo sempre, non? Creo que hai momentos nos que non tes boas sensacións e sí que é hora de facer autocrítica, de analizar, obviamente facémolo sempre, non? Cando gañamos e cando perdemos, pero sí que é certo que agora nestes momentos pois é momento de traballar, de analizar, de ver o que nos está faltando, as cousas que non estamos facendo ben e de tratar de solucionalo, non? É certo que ese é o noso traballo diario e neso poñemos todo o noso empeño e todas as nosas gañas e así vimos seguir facendo, non? Pero como digo, obviamente hai que facer autocrítica todos e cada un de nós, despois de forma colectiva tamén en Abegondo, nos adestramentos e coas sesións de vídeo tamén, a partir de aí, como digo, non? Estar todos xuntos, estes momentos eu sempre me gusta decir que son donde se ven os equipos realmente, cando sai a personalidade dos equipos, dos xogadores, eu confío moito nos meus compañeros neste equipo e sei que nos imos levantar, obviamente. Semella, Miguel, que cando fallaron, cando os de arriba que acertaban neses partidos, que había esa produción ofensiva e o equipo atinaba, que se tapaba un pouco todo, non? Agora dá a sensación de que o equipo no centro do campo que falta un pouco de fútbol. Non teño esa sensación, pero obviamente creo que somos un equipo que se xogamos co marcador a favor somos tremendamente peligroso, non? Entonces sí que é certo que nos últimos partidos non se nos está dando esa situación. Penso que tanto o partido da Real como o de hoxe son partidos que se metes as ocasións que tes ao principio, son partidos que podas conseguir un escenario moi propicio para as nosas características como equipo e, bueno, a partir de aí de non conseguir atinar nesas ocasións, bueno, pues todo segue máis igualado e, obviamente, calquer equipo da categoría che pode facer dano, non? E o Andorra sabemos que é un equipo con unhas particularidades moi grandes, un equipo diferente a todos os demais, que trata de xogar moito, bueno, exixe moito na presión, porque tes que cambian moitas cousas, teñen moitísima mobilidade, e é certo que na segunda parte quizás nos faltou un pouco de, non sei se de pernas ou de que, para poder solventar todas esas situacións e conseguir dominar e roubarlles e facerles dano, non? Miguel, neste regreso aquí a Coruña, a volta a Galicia, é o momento de máis preocupación despois destas 19 xornadas? Non, preocupación tampouco, non? Eu gústame analizar as cousas con calma, con tranquilidade, penso que é o mellor xeito de facelo cando se sacan as conclusións máis atinadas, non? Se nos volvemos tolos, se nos convertemos isto nun análisis resultadista, penso que non nos vai levar a ningún lado. É certo, como digo, que é momento de analizar, momento de pensar, tamén é momento para desconectar e para limpiar un pouco esa cabeza, non?
certo que non é sinxelo xestionar todas esas expectativas e toda esa situación que se xera alrededor do equipo, entonces, bueno, creo que para nós tamén é un momento importante para descansar, para limpar a cabeza e para volver con máis forza a volta do Nadal, e sabendo que temos por diante, bueno, xornadas ilusionantes e que imos seguir na parte alta da tabla. Miguel, como ves tamén o míster en este momento? Ti que o coñeces tamén da etapa anterior, como actuaba el en momentos así complicados, cal é o seu papel e como estás vendo a Antonio? Pois como dixen nas outras ocasións que me preguntastes cando o equipo estaba nunha racha máis negativa, non? Vexo tranquilo, vexo con moita forza, con moitas ganas, con moita ilusión, non? Por axudarnos, por levar este equipo a onde queremos e por seguir construindo eso que digo que a largo plazo é o que nos vai dar estar arriba ou non, é o que digo, xa non só a nivel futbolístico, sino tamén a nivel de cultura de equipo, da que sempre falo, que para min é moi importante, de xenerar esas sinerxias entre os compañeiros, de estar xuntos. Creo que el incide tamén moito neso, na parte mental, e eu vexo con moitas ganas, con moita forza, e tranquilo, non? Entendendo que estas son cousas que pasan na categoría. Obviamente, el vai nos exixir a morte, faino cada semana, e agora non vai ser diferente, non? Por ti seguramente xogarías mañá. Como se están agora as vacacións? Valen para limpiar a mente, pero evidentemente, se sabes como é a contorna deportivista, 15 días en fútbol van ser duros. Pois seguramente teña razón, sexa un pouco máis complicado, no meu caso que vou seguir, vou estar na casa, pois obviamente vai ser un pelín máis complicado desconectar do fútbol, pero bueno, tratarei de facelo, creo que é moi importante, obviamente, cando vas ao parón con unha victoria e con sensacións positivas, pois obviamente ves todo de outra forma, pero tamén penso que ahora é un día para pasar o duelo, mañá para analizar, e a partir de aí creo que hai que tomarse unha semana de descanso, non, para o que che digo, non? Creo que ser capaces de desconectar, de limpar a cabeza, de gañar tamén no apartado físico e volver con toda a enerxía para poder na segunda volta pois empezar con bo pé e coller outra xeira positiva, non? Como a que tivemos. Felices festas. Grazas, igualmente.